Ola, que tal, xentiña, como estades? Esta semana imos ver unha canción que xa estivemos vendo en clase que se chama Stand By Me. A mí é unha canción que me gusta moito porque ten diferentes niveis e segundo como toquedes, pois podedes facer unhas partes ou outras. Imos dividila principalmente en dúas partes. Por un lado vai estar a guitarra rítmica e por outro vai estar a intro, ese riff que se repite ao longo de case toda a canción. Se comezamos coa guitarra rítmica, Stand By Me só ten 4 acordes. O acorde de La maior, o acorde de Re maior, o acorde de Mi maior, ata aí todo ben, e ten Fa sostenido menor, que é un acorde de cejilla. Algúns aínda non o sabedes, así que os que non o saibades podedes poñer La, vale? Os que si o saibades ou os que queredes intentalo, pois eu recordade que en clase sempre digo que como o saúdo de Star Trek, temos que poñer unha cejilla moi forte no segundo traste e logo no cuarto traste, na quinta e na cuarta cordas. O normal é que ao principio vos soe así, pero bueno, con práctica e tempo sairá, vale? Que vos parece se primeiro repasamos un poquinho toda a guitarra rítmica? Imos aló. 1, 2, 3, When the night has come and the land is dark and the moon is the only light we'll see. No, I won't be afraid. No, I won't be afraid. Just as long as you stand by me. Que tal, moi difícil? Non, esta parte é faciliña. Non dixen, pero na man dereita, abaixo e arriba, como sempre, vale? Hai unha versión máis difícil disto que veremos noutro vídeo. Imos, se vos parece agora, a intro e o riff. A intro de Stand By Me é unha intro de baixo, non de guitarra, por eso ten 4 liñas, o noso cifrado, pero é moi sinxelo porque só usamos 2 cordas. Imos facela despaciño, lémola aquí e imos aló. 1, 2, 3, Bueno, faciliña, xa vedes. Que vos parece se agora xuntamos toda a canción? Recordade que o riff faise na intro e nas estrofas, pero non o imos facer no refrán, no estribillo. No estribillo imos tocar os acordes igual que a guitarra rítmica. Hai un truco moi guai, sobre todo para os pequenos que non vos dá tempo a ler todos os acordes que van a aparecer por aquí. Cando estean facendo os compañeros a tablatura, podemos ir pensando nos acordes que imos tocar nós coa melodía, así. Vos soides tocar La, Re e Mi, así que imos facer a intro, pero pensando neses acordes. Así. La, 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 re, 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 mi, la, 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 la. E así é moitísimo máis doado saber en que acorde estamos. 1, 2, 3, When the night has come and the land is dark and the moon is the only light we'll see. No, I won't be afraid. No, I won't be afraid.
just as long as you stand by me. So darling, darling, stand by me. Oh, stand by me. Oh, stand by me. Stand by me. If the sky that we look upon should tumble and fall, or the mountain should crumble in the sea, I won't cry, I won't cry, no, I won't shed a tear, just as long as you stand by me. So darling, darling, stand by me. Oh, stand by me. Oh, stand by me. Stand by me. 1, 2, 3, say. Que tal, moi difícil? Bueno, vémonos no seguinte vídeo. Ata semana que ven.